Por todos é sabido que se trata dunha noite na que se producen numerosas trasnadas, sobre todo co mobiliario urbano. Para evitar que isto ocorra, a maioría dos concellos xa toma medidas de control ante posibles incidencias que se poidan producir. É o caso de Rianxo, que reforzou o servizo desta noite da policía local, cunha ducia de axentes. E ben que fixo falla. Os municipais tiveron que desplazarse ata Campomaneiro, en Taragoña, alertados pola presenza dunha pá excavadora facendo estragos no campo da festa. Fora collida prestada nunha obra en Bealo, a uns 5 quilómetros aproximadamente de onde apareceu. Supemos xa ahora que foi sustraída na localidade de Boiro e trouxeron hasta aí. Un testigo veu os feitos, nos avisou, e bueno, temos identificadas unhas personas que iban nun vehículo que poden estar implicadas nos feitos e estamos, bueno, investigando o asunto. Non foi o único incidente. Os axentes tiveron que perseguir tamén durante uns quilómetros a un vehículo pola autovía que esquivara previamente un control policial. Este condutor tamén non fixo caso ás órdenes dos agentes, a señales luminosas do vehículo policial, accedeu á autovía durante a persecución, pois puxo o vehículo a sobre uns 180 km horas aproximadamente, adiantando a numerosos vehículos. Finalmente desistiu da súa actitud e pudo ser interceptado como a 2 km de acceder á autovía. Unha vez que foi interceptado, se lle fixo a proba de alcoholemia e deu resultado positivo, duplicaba a tasa máxima permitida e bueno, foi denunciado administrativamente tanto pola alcoholemia como polo resto das infraccións que cometeu. Tamén resultou mal parado outro condutor, o que os axentes chegaron a denunciar ata tres veces. Foi identificado visualmente e tramitáronse denuncias administrativas pola conducción temeraria e máis por non obedecer as órdenes dos agentes, porque douse a fuga e incluso dispois posteriormente tamén foi denunciado na Playa da Torre por un estacionamento indebido nunha parada habilitada para personas discapacitadas. Durante a noite tamén se produciron incidentes no paseo marítimo, coa queima de papeleiras e destrozos na escultura da Santa Compaña, de Nuco Losada.